vostede falan dun sistema de cupo que todos os expertos económicos que non son do BNG e ainda así moitos do BNG lle din que é un disparate e que con ese sistema Galicia perdería moitísimo máis do que está recibindo agora. E nós non queremos perder, aspiramos a recibir máis. Por lo tanto, paséese vostede polei con ese sistema no que ninguén cree máis que o BNG, que leva anos e anos e anos repetindo as mesmas teimas e as mesmas matracas en materia de financiamento, señora Pontón. A mí non me extraña, vostede é a diputada que máis tempo leva aquí, 25 anos, nunca manexou un carto público e, polo tanto, lle dá exactamente igual o que nos transfiran no fondo. O que quere é facer ruido, sí, é así, pero eu teño unha responsabilidade. Efectivamente, son o presidente da Xunta. Elexir os meus galegos e teño que conseguir que os cartos que nos manden de Madrid sexan dabondo para financiar os servizos públicos. E vostede fai ruido, matraca e leva 25 anos na oposición. Esa é a diferencia, señora Pontón. Esa é a diferencia.